Que tal están? Benvidos. Hoxe comezamos en clave de sucesos porque o incendio dun camión nunha das vías do polígono do Tambre provocou un susto esta mañá nesta área empresarial. Non houbo que lamentar danos persoais, pero o remolque dunha orquestra quedou calcinado. A gran fumareda negra que provocaron as chamas deste camión levou a alarma ao polígono do Tambre arredor da 1 da tarde. O vehículo ardeu na vía Galileo desta área industrial onde se atopa a empresa de carrocerías onde estaba a ser arranxado. O parecer e segundo o operario que levaba a cabo os traballos, fillo do dono, o incendio comezou a raíz dun chispazo cando estaba a soldar unha parte da estrutura do camión. Por sorte, puídose poñer a salvo a nave e deixar que o remolque e o escenario móvil da Orquestra Los Satélites da Coruña ardera fora sen que resultara ferido ninguén. A cabina tampouco resultou afectada, xa que foi separada a tempo. Os bombeiros desprazaron ata o lugar dúas dotacións que se tiveron que empregar a fondo para sofocar as chamas. Dos bombeiros precisamente falou esta mañá o alcalde que ratificou as súas críticas ao funcionamento da administración municipal. Iso sí, Agustín Hernández quixo aclarar que non cuestiona o traballo dos funcionarios, senón a mala organización que di hai dende hai anos no concello. As críticas que o alcalde ten feito sobre o funcionamento do concello non sentaron demasiado ben, así que hoxe Agustín Hernández explicou que non se refería ao traballo dos funcionarios, senón á propia organización administrativa, e que o rexedor considera que non é nada positivo para o labor dos traballadores nin para os cidadáns que os distintos departamentos municipais estean espallados pola cidade. Cando critiquei e critico o funcionamento do Concello, refírome á falta de organización como consecuencia da falta de dirección política histórica moitos anos ao respecto do propio funcionamento do Concello. Non é normal que o Concello de Santiago teña espallado pola cidade, unha cidade de menos de 100.000 habitantes, os funcionarios. Eso afecta aos propios funcionarios, é un persuicio para os funcionarios e é un persuicio para a cidade. O alcalde foi tallante neste sentido, dicindo que non atopa nada normal no funcionamento administrativo do concello. Así puxo algúns exemplos. Non é normal que os servizos económicos do concello estean en Galeras e o centro directivo do concello estea na Praza do Obradoiro, no Pazo de Raxoi. Non é normal que o secretario xeral do concello, para despachar co seu alcalde, teña que sair á rúa. Non é normal que os servicios sociais do concello estean espallados en ao menos 2 sitios tan cercanos, o digo entre comillas, como Galeras e San Lázaro. Non é normal que o servicio de emprego do concello estea no Cersia. Para Agustín Hernández, a solución pasaría en primeiro lugar por contar cun organigrama. Non é normal tampouco que non teñamos un organigrama da estrutura administrativa do concello. Eso tampouco é normal. Eso é o que acontece todos os días no concello como consecuencia dunha falta de organización froito, insisto, da desidia de moitísimos e moitísimos anos. Dentro desta desorde da que fala, o alcalde tamén fixo fincapé na mala ubicación que, ao seu parecer, ten o Parque de Bombeiros de Santiago ou nos edificios propiedade do concello que están baleiros. Por certo que o alcalde visitou xunto coa concelleira de Cultura María Antón a igrexa conventual de Santa Clara. O consorcio está a levar a cabo un proxecto de restauración da tarima de madeira que cubría o chan do templo, un chan que gardaba unha sorpresa. Cun orzamento de 55.400 euros, a Oficina Técnica do Consorcio de Santiago está a levar a cabo un proxecto de restauración da tarima que cubría o chan de pedra da igrexa do convento de Santa Clara. Esta superficie de madeira estaba afectada por pudricións e deteriorada en moitas zonas debido á humidade, así que a mediados do mes de agosto procedeuse ao seu levantamento. A sorpresa foi que as lousas de pedra que había debaixo están cheas de debuxos de elementos arquitectónicos que servían como guía para a construcción da propia igrexa. Esta mañá o alcalde Agustín Hernández e a concelleira de Cultura e Patrimonio, María Antón, estiveron visitando este achado. Van a orixinar precisamente que fagamos un traballo de histórico a través tamén do consorcio para identificalos, para facer o que é un análise dos mesmos, contar con todo o que é a explicación ao respecto da súa orixe, do porqué deses dibuxos a escala 1:1 do que é a propia elemento concreto da fachada do propio convento, traballo que levará aproximadamente 2 meses.
Trátase dun achado de gran valor histórico-artístico, xa que estas pedras cos gravados estarían datadas entre os anos 1719 e 1724. As monteas volveránse tapar coa tarima, despois de que quede feito un estudo sobre o descubrimento. Mercedes Rosón fai pública hoxe a súa candidatura ás primarias dos socialistas composteláns. A concelleira do PSOE ten como un dos seus obxectivos recuperar a confianza dos veciños no seu partido. Algo máis dunha década leva Mercedes Rosón adicándose á política. Hoxe as súas aspiracións dan un paso máis e preséntase candidata ás primarias dos socialistas composteláns. Mercedes Rosón di que esta nova andaina ben motivada polo gran amor que sinte por Santiago e sinala como seus puntos fortes a honestidade e un gran coñecemento do que pasa na cidade. Os meus puntos fortes son o traballo, eu creo que un traballo honesto que levo feito durante todos estes anos no Concello, e tamén o gran coñecemento que teño desta cidade, non só do seu territorio, de todos os seus barrios, das súas parroquias, de todo o seu conxunto, senón tamén o gran coñecemento que teño de moitísimas persoas, de moitísimos veciños e veciñas, non? E tamén da problemática que temos en Compostela. Rosón di dar este paso cara á alcaldía para recuperar a complicidade entre o seu partido e os cidadáns de Santiago. Creo que é moi importante recuperar esa complicidade entre o Partido Socialista e a cidade e os cidadáns, e para iso estou eu aquí, para intentar gañar esa confianza. Primeiro temos que pasar, ou teño que pasar, por convencer os meus compañeiros e compañeiras de que son a candidata que os veciños e as veciñas esperan e que a cidade necesita, non? Este vai a ser o meu empeño durante este mes e pico que vai a durar todo este proceso. Todo apunta que o contrincante de Mercedes Rosón nestas primarias vai ser o seu compañeiro Francisco Reyes. De todos os xeitos, o voceiro socialista municipal agardaba estes días a aparición de máis candidatos para facer o proceso máis interesante. Máis cousas, o vindeiro domingo día 7 Compostela acollerá a segunda marcha ciclista unificada. Trátase dun evento deportivo no que van participar 28 corredores, 14 deles con discapacidade intelectual. A modo de aperitivo da chegada a Santiago da Volta Ciclista a España, o vindeiro domingo 7 celebrarase a segunda marcha ciclista unificada. Este encontro, protagonizado por persoas con discapacidade intelectual, é moito máis que un evento deportivo. Esta xornada de ciclismo, que é un bo aperitivo da chegada a Santiago da Volta Ciclista a España o vindeiro 14 de setembro, permitirá non só que este colectivo disfrute dunha xornada deportiva saudable, de convivencia e de integración, senón tamén para facer chegar á sociedade esta outra realidade e que sirva, alo menos, como medio de concienciación. A marcha sairá do Monte do Gozo ás 12:30 da mañá para rematar na Praza do Obradoiro ás 2 da tarde. Dos 28 participantes, a metade teñen algunha discapacidade intelectual, factor que non lles impedirá potenciar todas as súas habilidades. Aínda que o evento non se concebiu como unha competición, as medallas son sagradas. Medallas a todos, é o premio ao esforzo. Todos levan a súa medalla, todos pasan por o podio, todos se lle chama por o seu nombre. E tu viven unha experiencia en Figueras, nos xogos europeos, donde a Especie Olímpica Internacional dá primeiro, segundo, terceiro, e depois dá unha especie de fajín, non? Bueno, como saltaban desde as gradas as azafatas que estaban entregando, poñendo a bandexa das medallas, a sacarlle as medallas e entregarlle o fajín. Quédate co fajín e aí leva unha medalla. O sea, que eso é sagrado. O tema da medalla é sagrado. E ao día seguinte ven a asociación que a súa medalla. A segunda marcha ciclista unificada rematará con diferentes actividades de ocio como o concerto que ofrecerá Yello, un dos cantautores máis coñecidos nas noites desta cidade. E do 6 ao 10 de setembro, o Pazo de Congresos acollerá o Congreso Europeo de Tiroides, un evento que traerá a Compostela os mellores especialistas do mundo. Máis de 1.200 especialistas procedentes de 60 países van participar na 38ª edición do Congreso Europeo de Tiroides. Este encontro vaise celebrar no Pazo de Congresos entre o 6 e o 10 de setembro. Nel, expertos de todo o mundo debatirán a situación actual e as expectativas de futuro das enfermidades relacionadas ca glándula tiroides.
Este congreso, organizado pola Sociedade Europea de Tiroides, pretende abrir novas vías de estudo. Na área de Santiago de Compostela contabilízanse o ano máis de 1.500 casos de hipotiroidismo e aproximadamente 300 de hipertiroidismo. Momento para falar de deportes, foi o primeiro en ser anunciado e o último en presentarse ante a prensa. O aleiro polaco Adam Wasinski pecha así o capítulo de presentacións no Obradoiro. O plantel se adestra ao completo. O seu compromiso coa selección polaca que se clasificou pro Europeo de 2015 fixo que Adam Wasinski fora o último xogador do Obradoiro en ser presentado oficialmente ante a prensa, neste caso nas instalacións de Bluesense. Pero a fichaxe do aleiro xa levaba pechada moito tempo, foi o primeiro nome que anunciou o club. E polas verbas de Moncho Fernández responde perfectamente ao que quere o corpo técnico a nivel deportivo e persoal. A mí lo que más me gusta de Adam es la ilusión que demostró desde el primer momento por venir a Santiago. Como dijo José, fue nuestro primer fichaje, un fichaje muy trabajado y muy buscado por parte de José Luis Mateo, pero yo creo que lo que mejor define a Adam son las palabras que ayer tuvimos, ¿no? Cuando llegó y se sentó delante de mi mesa en el despacho, en el que dijo dreams comes true, ¿no? Los sueños se convierten en realidad. Así parece que Adam Wasinski trae marca Obradoiro, ilusión, ganas de traballar e outro que vive a súa primeira experiencia fora do seu país. Ha leído mucho acerca de la ciudad, sabe que es una ciudad muy bonita, apenas ha llegado el lunes, no ha tenido tiempo de muchas cosas, pero ya siente que lleva más tiempo aquí, ¿no? El equipo lo ha recibido muy bien, en el club va todo bien, el entrenador es cercano, todavía. Y bueno, que como yo decía antes, por los sueños se han hecho realidad, ¿no? Él está aquí, su primer año fuera de Polonia. The coach is friendly and everything else in the club is 100% all right. Aínda que Moncho Fernández non é partidario de comparalo con Alberto Corbacho, aclarando que poderían xogar xuntos, o xogador que destaca polo seu tiro e outras cualidades contestou así sobre o seu compañeiro de equipo. I got big respect for Alberto. He's a really great player. Él tiene mucho respeto por Alberto, bueno, ha visto jugar, es un gran tirador, espera aprender de él, bien a su lado, bien saliendo del banco. A él no le importa, lo que le importa es que cuando juegue sea capaz de dar el nivel para que, por supuesto, está encantado de afrontar el reto de jugar este nivel. O que xa coñece por vídeos Adam e o ambiente de SAR, así que agora só falta que o viva en persoa. I saw only movies on YouTube and I was really impressed, so I can't wait till the first whistle of the game, when the Miudinho song. Vio varios vídeos en YouTube, Miudinho, el ambiente que hay en el pabellón, que no llega el momento de que suene el silbato y sentir, ¿no? Esa experiencia, gente gritando, apoyando, animando, cantando, que está deseando que llegue ese momento. I'm really excited to experience that. O aleiro de 24 anos e un 99 de altura supoñerá un novo perigo dende o perímetro obradoirista. Deixámolo xa cunhas recomendacións para o seu tempo de lecer. Aí teñen, como sempre, a nosa axenda cultural. E seguimos coas prediccións do tempo. Aí teñen as previsións dos próximos días que nos trae Meteo Galicia.
Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos novamente nas primeiras horas da mañá ceos moi anubrados con néboas tanto no interior como no litoral. As temperaturas mínimas non presentarán cambios significativos, mentres que as máximas experimentarán un moderado ascenso, especialmente no leste da comunidade. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable con brisas costeiras. O sábado en Galicia teremos un día de ceos con intervalos anubrados, con chubascos treboentos máis generalizados pola tarde e a noite. As temperaturas non terán cambios en xeral, aínda que tenderán a aumentar no litoral norte. Os ventos soprarán de compoñente sur, frouxos no interior con intervalos de moderado na costa atlántica. A situación será moi semellante o domingo, así agárdanse ceos presentando intervalos anubrados con chubascos illados. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentres que as máximas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Para mañá en Santiago agárdanse néboas matinais e ceos anubrados durante o resto do día. As temperaturas oscilarán entre os 18 graus de mínima e os 25 de máxima. Os ventos soprarán de dirección variable. O sábado amenceremos de novo con ceos anubrados con chubascos que caerán pola tarde e pola noite. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. Pro domingo os ceos presentarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas seguirán sen cambios significativos e os ventos soprarán do sudoeste con carácter feble. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos por hoxe, a continuación voltamos no preguntoiro para conversar cun escritor e guionista, con Borja Caamaño. Voltamos de contado.